One foot in front of the other. Se dessine, courageux et fort, où rien ne respire, corps contre corps, ciel contre ciel, la forêt se tord. Benvidos a unha nova edición de Padexando. A pista David Cal de Verducido acollía a Copa de España de 1000 metros na categoría cadete. Xusto na fin de semana que a selección española cadaba uns resultados históricos na Copa do Mundo de Sereg en Hungría, con importante participación galega, ouro en K1 500 para Roi Rodríguez, con récord do mundo incluído e un bronce nunha distancia olímpica como o K1 1000. 2 ouros para Cristian Toro, en K2 200 metros con Saúl Cravioto e no K4 500 o proxecto estrela para os Xogos de Tokio, no que tamén participaba Rodrigo Germade. O incombustible Diego Romero conseguía un terceiro posto na C1 5000 metros. Unha motivación extra para os que tiñan que conseguir un billete para as semifinais nesta Copa de España. A loita contra o crono completaba os 27 semifinalistas. Os 18 primeiros xa conseguiran o pase en Alcudia no Campeonato de España sobre 5000 metros. As semifinais dos cadetes A en K1 confirmaban a Alberto Llera do Club Piragüismo El Sella e Francisco Sánchez da Escuela Piragüismo Mar Menor como dominadores da categoría baixando con moita facilidade dos 4 minutos. O único galego que conseguía entrar na final A foi o local Miguel Paz do Club Piragüismo Verducido Pontillón. Nas semis dos novatos da categoría, os favoritos agocharon as súas cartas e tan só buscaron entrar entre os 3 primeiros que lles daba acceso directo á final A. Cabe destacar a actuación de Luís Gilbert, do Ribeiras do Tambre, ternera gallega de Ames, que entraba como único galego na gran final. A rolda previa á final dos Canoas Cadete A foi un bo momento para comprobar o estado de forma dos referentes da categoría, os asturianos do Real Grupo de Cultura Covadonga, Pablo Fernández e Olivier Tamame. Gran papel dos galegos que conseguiron 5 postos para a gran final, demostrando que Galicia manda nesta categoría, nas canoas. Puidose ver que ían moi finos Ángel Fuego do Club Piragüismo Pollo, Conservas Pescamar e Martín Jácome da Escuela de Piragüismo Ciudad de Pontevedra. Na categoría B todas as miradas estaban postas no duelo entre o galego Joel Becerra e o mallorquín Cristian Agu. O Deporte Pollensa conseguía mellor tempo, pero as sensacións do rapaz de Cangas eran magníficas nesta pista David Cal. 4 galegos conseguían estar entre os 9 mellores. Quenda para rapazas, un nome destacaba nas maiores, Alejandra Manso, da Escuela de Piragüismo Ciudad de Pontevedra, a referencia da categoría que gañaba con solvencia a súa semifinal. Moita presencia galega nas semifinais que conseguían 3 pases para a gran final. Magnífico 1000 metros de Candela Fernández, que xa demostrara a súa calidade nesta distancia a temporada pasada e que hai unhas semanas quedaba preto da medalla en Alcudia. A
A primeira sorpresa da mañá chegaba coas cadetes B, xa que Laura Zunzunegui do Donostia Kayak quedaba fora da gran final despois de conseguir o título de campiona de España sobre 5.000 metros. Dúas galegas conseguían o billete para a finalísima, destacando a carreira de Sara Durán, do club de Portonovo, que acadaba o mellor tempo das 27 participantes. Moito nivel demostraron as canoístas cadetes A, unha modalidade que avanza de forma imparable. Dúas deportistas destacadas, Carolina González, do Port de Pollensa, e a galega Antía Romero, do piragüismo Rías Baixas de Boiro. Quenda para as primeiras finais. Os deportistas que entraban entre a 7ª e a 9ª posición nas semifinais tiñan acceso á final C. Nos cadetes A o gañador foi Jesús Sánchez do Kayak Torneo. Entre os galegos destacou o terceiro posto de Antonio Moraña do Portonovo na categoría cadete A. Nun final moi axustado, Andrés Vidal do Cidade de Pontevedra chegaba segundo na categoría B. Juan Gallo deixaba a case 7 segundos a Borja Lamas do Breogán. Alicia Rebate era a única en baixar dos 4 minutos e 40 segundos nas cadete A. A mellor galega foi Sara Tomé, do Náutico Pontecesures, que chegaba cuarta. A única vitoria galega nesta tanda de finais foi para Marta Rodríguez do Ciudad de Lugo na categoría B. Chegaba a loita polas medallas dos cadetes A. Dous favoritos para o ouro, Alberto Ollera e Francisco Sánchez. Un único galego na carreira, o deportista local Miguel Paz. Gran regata do asturiano Alberto Ollera. A 2 segundos chegaba Francisco Palacios da Escuela de Piragüismo Mar Menor. Miguel Paz conseguía un meritorio sexto posto baixando dos 3 minutos e 55 segundos. Na carreira dos cadetes de primeiro ano, rápido collía a cabeza Luis Gilbert. Tan só nos últimos 150 metros cedía esta posición a Toni Jaume, do Nautic Porto Petro. O bronce era para Alex Graneri, do Náutico de Palma, dominador da pista a temporada pasada. Magnífico papel dos galegos na canoa cadete A, unha das referencias que daba lonxe das medallas. Pablo Fernández remataba en 7º lugar, o que aproveitaron dous rapaces da terra. Entraba segundo Ángel Fuego do piragüismo Pollo e terceiro do Ciudad de Pontevedra Martín Jácome. O gañador indiscutible foi Oliver Tamame do grupo de Cultura Covadonga. Catro eran os finalistas galegos na categoría cadete B, 2 de Cangas e outros tantos de Pontecesures. Joel Becerra do Rodeira tiña un durísimo rival en Cristian Agu do Port de Pollensa, especialista nesta distancia, conseguindo a vitoria nas carreiras sobre 1000 metros o ano pasado. Pero finalmente o do Morrazo, cun segundo e medio de vantaxe, conseguía o ouro. O terceiro posto foi para outro rapaz do Rodeira, Raúl Estévez. Menudo C2 teñen na terra de David Cal, por certo. Hubo problemas cos tempos da miña calle, da calle 3, houve problemas, salín sen cepo e un pouquiño atrás choquei contra el, pero fui remontando a partir de 200, volveronme a coller, e no último 200 metiño un apretón e descolgueino. Alejandra Manso tiña moita responsabilidade na final das cadetes A. A deportista do Ciudad de Pontevedra leva 2 anos magníficos, pero nesta ocasión a súa veciña do kayak tudense, Candela Fernández, arrebatáballe a vitoria
e sacaba a espiña do cuarto posto no Campeonato de España sobre 5.000 metros. Celia Toledo, do piragüismo Cuenca, era terceira. A cuarta plaza foi para a compañeira de Alejandra, Fátima Moreira. Moi aberta estaba a final das mulleres cadete B. Moitas candidatas ás medallas, pero entre as favoritas ningunha galega. Gran carreira de Sara Durán, do Portonovo. Conseguía un bronce que puido ser prata. Quedou, escoiten, a 67 milésimas nada menos de Lucía García, dos Tartesos de Huelva. O ouro cun tempazo foi para Andrea Rodríguez, do clube Jaire Aventura Los Rápidos, que con eses 4 minutos e 20 segundos conseguiría un segundo posto na categoría superior. Máis claras parecían as cousas nas canoas cadete A. Dúas mulleres aglutinaban todos os focos. Carolina González e a galega Antía Romero. Pouco puido facer a canoísta dos Rías Baixas, diante do poderío da mallorquina. Carolina a primeira, Antía a segunda e o bronce que sería para Carmen Chaves, do Náutico de Sevilla. A cuarta clasificada chegou a máis de 15 segundos da rapaza de Port de Pollensa. Con poucas aspiracións saíron 8 das participantes da final da canoa B. Pola rúa número 5 competía Antía Otero, do Ciudad de Pontevedra, que tanto na campaña anterior como a esta só ten medallas de ouro a nivel nacional. A prata tamén era inaccesible, xa que a compañeira de Antía, Ángela Jorge, está un chanzo por enriba das demais. Tamén serían ouro e prata na categoría superior. O terceiro posto, a máis de 25 segundos, sería para Julia Águila do Náutico de Palma. Os cuartos, quintos e sextos clasificados nas semifinais tiñan dereito a participar nas finais B. Francisco Obies do Covadonga gañaba na categoría A. Felipe do Barro, do Naval de Pontevedra, chegaba en 8ª posición. Foilles mellor os deportistas galegos na categoría B, onde Abel Fernández do Náutico de Cobres só foi superado na meta por Josep Marqués do Villacarlos. Tocaba o recoñecemento público aos medallistas das distintas categorías. A presenza galega foi unha constante no podio. Foi unha carreira moi dura porque estuvo moi loitado hasta o final con as rivais moi fortes. Foi aquí unha rapaza de Pontevedra que estuvemos aí todo o rato, primeira e segunda, ata o final non se decidiron os postos. Coa tarde chegaban as embarcacións de equipo, nos K2 en homes e mulleres. Como había máis de 27 inscritos, houbo que realizar unha criba para artellar 3 semifinais con 9 deportistas en cada unha. Nos rapaces, a embarcación de Aranjuez, de David García e Álvaro Lluvero, establecía o corte. Nas rapazas, o último K2 clasificado foi a das Torres, con Paula Camaño e Uxía Chan. Xa estaba todo listo para a disputa das semifinais. Na categoría canoa A, dúas tripulacións partían como favoritas. A C2 de Cangas, do Rodeira, de Joel Becerra e Raúl Estévez, que conseguía o ouro e o bronce no C1 cadete B. Gañaron a primeira semifinal a pesar de ser de primeiro ano. A outra C2 era a do grupo de Cultura Covadonga, con Pablo Fernández e Oliver Tamame. En total, 5 canoas galegas conseguían o pase á gran final. Non andiveron finos os padexeiros galegos nas semifinais de K2. Ningunha embarcación conseguía acceso á final A. Na primeira, o K2 de Santiago Tarra gañaba con certa facilidade e conseguía o mellor tempo das 27 embarcacións. Na segunda, os murcianos Pablo Molina e Eduardo Morcillo do Blanca Club de Piragüismo daban a sorpresa ao deixar por detrás o K2 do Piragüismo Sella de Alberto Llera. O K2 de Aranjuez de Adrián del Río e Rodrigo Losada conseguían o bronce na proba individual.
Os madrileños deixaban a case 2 segundos o barco do Club Deportivo Kayak Torneo. As semifinais femininas deixaron moi claro o gran equipo de cadetes que teñen os vascos do Santiago Tárrac. A embarcación Alejandra Manso e Lucía Navaza do Ciudad de Pontevedra quedaba en cuarta posición e, polo tanto, accedían a esa final B. Na segunda semifinal chegaba boa noticia para o piragüismo galego. Fátima Moreira e Adriana Quevedo do Ciudad de Pontevedra conseguían o billete. Só foron superadas polo K2 dos Tartesos de Huelva. A última das semifinais foi a máis rápida. Laura Palacios e Carla Corral do Piraguas Sirio, Los Sauces, paraban o crono en 4 minutos e 27 segundos. Na final C, entre os galegos destacaron Pedro González e Noel Martínez do Ciudad de Pontevedra, quintos nesta final, que deixaba como gañadora a embarcación do Club de Vela Puerto Andratx. Nerea Bouzas e Lucía da Costa das Torres Romería Vikinga remataban cuartas coa victoria do K2 do Náutico de Palma. As C2 disputaron a primeira gran final. 2 barcos, un galego o do Rodeira e un asturiano o do Grupo de Cultura Covadonga fixeron os últimos 1000 metros igualadísimos. Ao final, por 90 milésimas, Pablo e Oliver conseguían a primeira praza por diante de Joel e de Raúl. A case 5 segundos chegaba a embarcación de Aranjuez. A Escuela de Piragüismo Ciudad de Pontevedra deixou patente o traballo que realiza coa canoa, metendo 2 embarcacións na final. Nun total de 6, 4 das canoas finalistas eran galegas. Final sen moita historia con ouro e prata para o Ciudad de Pontevedra. O Náutico de Palma impedía un triplete galego. Presentábase a única final sen participación galega, o K2 cadete. 3 barcos xa demostraran que tiñan algo máis que o resto. Tan só había que ordenalos no podio. Nun final menos axustado do previsto, Adrián del Río e Rodrigo Losada da Escuela de Piragüismo Aranjuez levaban o ouro, seguidos de Santiago Tárrac e Blanca Club de Piragüismo. O gran Alberto Llera, xunto con Álvaro Fernández, quedaban sen metal, rematando quintos. Vez agora para rapazas en K2, con representacións galega, Daman de Fátima Moreira e Adriana Quevedo do Ciudad de Pontevedra, que conseguían un meritorio quinto lugar. Pero as raíñas da categoría, cun ritmo moi forte dende a súa saída, confirmaban que non teñen rivais no panorama español. Mayalen Arzuaga e Irene Gorrochategui do Santiago Tárrac cruzaban a meta cun tempo de 4 minutos e 17 segundos. Segundas foron as rapazas do Tartesos e terceiras as do Piraguas Sirio. Coas finais B puidemos ver a máis deportistas galegos. Destacaron Miguel Paz e Álvaro Cidre do Verducido en K2, só superado na liña de meta pola embarcación do Náutico Villacarlos. En C2, triplete para Galicia, con Miguel Alonso e Diego Piñeiro do Ciudad de Pontevedra en primeira posición. Segundo lugar foi para a tripulación do Breogán. Terceiros, os do Tudense e a cuarta praza tamén para os galegos do Rías Baixas. Nas rapazas en K2, as 5 primeiras posicións foron galegas, con Gema Alonso e Carla Fernández do Ría de Betanzos en primeiro lugar, seguidas polas embarcacións do Tudense, Ciudad de Pontevedra, Ciudad de Lugo e Pontecesures. Se hai barco espectacular no piragüismo, ese é o K4. Finalmente non houbo que realizar unha criba, xa que a organización decidiu integrar nas 3 semifinais masculinas as 28 embarcacións inscritas. Na primeira das tandas, o K4 do Porto Novo e o do Ría de Betanzos, xunto co de Salamanca Canoe Kayak, que remataba a primeira, pasaban de rolda.
Na segunda, ningún K4 galego acadaba o obxectivo. Nesta carreira semellaba que os rapaces do Náutico de Sevilla agochaban o seu verdadeiro potencial. Na terceira, a carreira máis lenta, o Náutico Villacarlos amosaba un barco moi equilibrado e cun ritmo alto de padexo, que o colocaba como claro aspirante á medalla, a pesar de estar lonxe dos tempos dos outros favoritos. Nas cadetes, 16 embarcacións loitaban por 9 prazas. Na primeira das semifinais, unha carreira moi táctica, o K4 do Ría de Betanzos conseguía impoñerse. Tamén sacaba un billete unha das tripulacións das Torres. Na segunda, as galegas non tiveron sorte. Na semifinal vimos en acción a dúas das embarcacións favoritas, a do piragüismo Silla e a do Santiago Tarrac. Nos últimos metros, e co billete no peto, entraban primeiras as valencianas. Final con acceso directo para as C4. 5 participantes e 2 barcos galegos. Juan, Pedro, Ignacio e Daniel, do Náutico de Sevilla, non deron opcións. A 7 segundos entraban os galegos do piragüismo Rías Baixas de Boiro, terceiros os de Aranjuez e cuartos a C4 do Rodeira. Presentábase outra final aberta, o K4 masculino. O factor fundamental foi o cansanzo. Moitos destes rapaces levaban xa un bo saco de carreiras ao lombo. Demostraron estar máis frescos os cadetes do Villacarlos, Josep, Jaime, Manuel e Hugo, que cun tempo de 3 minutos e 30 segundos levaban o ouro para Menorca. Segundo foi o K4 do Salamanca Canoe Kayak e terceiro o do Náutico de Sevilla. A primeira embarcación galega foi a do Portonovo en 7º lugar. Xa se comprobou nos primeiros metros da final feminina que a loita non ia estar polo ouro. A superioridade da tripulación de Santiago Tarrac con Uxue, Eider, Irene e Mayalen foi evidente dende as primeiras padexadas. A emoción concentrouse na loita pola segunda praza. O Ría de Betanzos e o piragüismo Silla fóronse controlando toda a carreira. Tan só 40 milésimas determinaron finalmente que a prata quedaría en Galicia. O fin de festa desta Copa de España cadete sobre 1000 metros celebrada nas instalacións de Berrucido, na pista David Cal, deixou os mellores sobre o caixón. Está muy bien, la verdad, porque dejas aquí los barcos y enseguida te metes a remar y la verdad es que está muy bien. Encima ha hecho un buen día, ha hecho sol y está perfecto la pista, no ha habido olas ni nada, está de lujo. Por clubes, o Ciudad de Pontevedra con 527 puntos foi o gañador, seguido polo Náutico de Sevilla e pola Escuela de Piragüismo Aranjuez. Tuvimos al Club Piragüismo Silla como rivales, que al final nos ganaron, pero luego las conseguimos ganar. Tenemos muy buena relación entre las cuatro y siempre andamos juntas y así, eso ayuda también. No había viento, pero normalmente suele haber bastante viento, así que hoy súper bien. Ata a próxima edición de Padexando. And this is me.